Tienes que venirte para atrás. Tienes que venirte para atrás. Ahí. Iria. Llama papá. Suso, Aarón. Acercaos por favor para a foto de familia, todos os integrantes da escudería de Guacestino Racing. Para facer esa, como decía, esa foto de familia de institucións, organizadores, patrocinadores privados. E a escudería de Guacestino Racing, a organizadora deste cuarto Rally Mix Concello de Ribadumia, no que escenificamos esta foto. Bueno, pois listo xa, moitas gracias. Por favor, vayan tomando asento as autoridades nas sillas pertinentes e imos a comezar xa coa presentación deste evento. Imaginen un lugar donde se mezclan velocidade e adrenalina, donde o ruxido dos motores desperta emocións para pilotos e afeccionados. Esta fin de semana en Ribadumia vamos a vivir algo que vai moito máis alá dunha carreira. Boas tardes a todos, benvidos á presentación do cuarto Rally Mix Concello de Ribadumia. É un honor contar coa presencia de autoridades, de representantes de institucións públicas, patrocinadores privados e amantes do motor nesta edición emocionante do Rally Mix. Antes de comenzar, estou seguro que durante todos os días do ano recordamos os que xa non están con nós, e eu, que teño a oportunidade de amplificalo públicamente, aproveito para lembrarlles que nesta cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia póñense en liza a terceira edición do trofeo Tracción Traseira Memorial Esteban Pérez Iglesias e a segunda edición do trofeo de copilotos Memorial Bárbara Gómez Oubel, honrando a súa memoria e recordándoos con cariño. Vamos a ter 5 turnos de intervención nesta presentación. O primeiro deles vai a ser todo o campeonato que se precie ten que ter unha federación que o ampare neste campeonato Xunta de Galicia de Rally Mix, a Federación Galega, que é a federación que vertebra todo o automobilismo autonómico, está representada na figura do seu presidente. Pídelles un forte aplauso para don Antonio Rodríguez Troitiño, presidente da Federación Galega de Automobilismo. Gracias, Fran. Gracias a todos por convidarme a esta presentación. Dende a Federación, pois non podíamos fallar a esta presentación, sobre todo porque a familia Tino, pois para o automobilismo galego é moi importante. É unha familia, quero dicir, unha familia automobilística que leva moitísimos anos. Eu recordo aquel primeiro rally do Cocido, creo que organicei, non sei se foi o primeiro ou o segundo, xa andaba por ali Tino Iglesias correndo por aquelas carreteras do Deza.
e leva un montón de anos ele e todos os que o rodean, pois a verdade é que hai que darlle un fortísimo aplauso porque o merecen, porque sin xente como vos pois non sería o mesmo automobilismo. Quero darlle gracias tamén ás institucións que están aquí representadas. Eu este ano veño repetindo seguido, igual son algo cansino, pero é a realidade. Por fin conseguimos que todas as administracións estuveran de lado deste deporte como o automobilismo. Fixestes un esforzo importantísimo tanto a Xunta de Galicia como a Diputación Provincial, neste caso de Pontevedra, para colaborar con todos os organizadores. Dende a Federación tamén puxemos un pequeno granciño de area tamén para botar unha pequena man. E creo que iso temos que agradecervolo e estou nos repetindo sempre. O Concello de Ribadumia constame tamén que tamén está moi volcado con este evento automobilístico. E para o automobilismo, que a veces parece ser que é un deporte como de locos, dicen algúns por aí, pois creo que é moi importante que estedes aí, que non estedes botando unha man. Penso que concellos como Ribadumia venlle moi ben este tipo de eventos, porque aparte de ser un evento deportivo, pois é un evento que trae turismo á zona. Concellos sobre todo concellos pequenos, pois notan moitísimo este tipo de eventos. Entón, darlle as gracias ao alcalde por seguir colaborando con estes eventos. A organización, Vanessa, esta semana deche malata, realmente Vanessa é unha traballadora incansable deste evento, está aí todos os días traballando incansablemente. Desexarvos que todo saia de maravilla, que todo o que precisedes, xa sabedes que estamos aquí para botar unha man. Aunque é un fin de semana complicado, que como falábamos á mañá, todo o mundo colleu ponte, e é moi difícil conseguir que a xente este aquí botando unha man, pero que sí que faremos un esforzo todos no que poidamos para que todo saia adiante. Hai unha lista de inscritos envidiosa, unha lista de 102 inscritos, que para Rally Mix creo que é todo un éxito. Creo que iso moito debemos yo a Tino, porque Tino conoce moita xente das carreiras e teñen un aprecio e estarán aquí en Ribadumia para botar unha man. Aunque hai outra proba moi importante na provincia de Lugo, que é a subida a Chantada, que é do Campeonato de España, que tamén ten outros 102 inscritos. Iso quere dicir que o automobilismo galego está máis que vivo, que está funcionando a tope e que intentaremos que siga así. Nada, desexarvos moita sorte e que todo saia ben. Moitas gracias, presidente. Bueno, o decía él, no segundo turno de intervención tócalle ao portavoz da escudería organizadora. Moitas sorpresas nos vai a traer este ano o Rally Mix. Xa tiñamos na lista de inscritos, agora nos vai a contar Pablo ao seu detalle pormenorizado, pero bueno, vamos a ter un piloto que se vai estrear na superficie arenosa, que se vai estrear na terra, un habitual, un bicampeón galego de rallies de asfalto como é Alberto Meira, que pelexa ano tras ano por loitar os títulos do asfalto, vai a debutar na terra e vai nos facer aquí en Ribadumia. E falando de debuts, non podíamos deixar pasar por alto o debut dunha xoven piloto daqui, da zona, de Ribadumia concretamente. Unha xoven piloto, refírome, cando digo xoven, digo moi xoven, porque gracias a Dios e aos dirixentes tamén da Federación, no automobilismo deportivo se pode competir con permiso paterno dende os 16 anos. Pois ben, vamos a ter nesta cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia o debut dunha piloto de 16 anos que non é unha calquera, é Iria Iglesias Duarte, a pequena da familia Iglesias, que vai a facer o debut en competición. Non lles vou a reventar o discurso a Pablo, que non sei por onde vai, pero seguramente algo terá diso tamén. Quero decirlles que o segundo turno de intervención, como decía, é para a portavoz da escudería organizadora Pablo Iglesias Duarte, que como apunte teño que decirlles tamén que esta escudería organizadora que ten a ben organizar xa 4 edicións do Rally Mix é a
escudería actual campeona galega de Rally Mix, non só por o ben que fan o Rally Mix, sino porque o resto de pilotos que están adscritos á escudería fan o ben durante todo o ano, e no 2024, no 2025 na gala de premios de 2024 recolleron o premio á escudería campeona de Galicia de Rally Mix. Pídolles un forte aplauso para Pablo Iglesias Duarte. Gracias, Fran. Bos días a todos e benvidos á presentación da cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia. Gustaríame agradecer primeiramente ás diferentes autoridades que hoxe nos acompañan, como son Blanca García Señoráns, directora territorial da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes da Xunta de Galicia en Pontevedra, don Marcos Guisasola, deputado de Medio Ambiente e Mar da Deputación de Pontevedra, don Antonio Rodríguez Troitiño, presidente da Federación Galega de Automobilismo, e don David Castro Mougán, alcalde do Concello de Ribadumia. No ámbito deportivo, a proba dividirase en 2 días. Dará comezo sábado 26 ás 11:30 da mañá, con 3 especiais cronometradas, e 2 para o domingo 27, a partir das 9 da mañá. Este Rally Mix terá unha longitude de 13,5 km, que corresponden a un treito de terra e asfalto pechados ao tráfico. Os mellores clasificados repartiránse unha cuantía económica de 6.350 euros e a entrega de galardóns está prevista para o domingo aproximadamente ás 2. Nesta edición tamén temos un total de 102 participantes que veñen de diferentes puntos de Galicia e de España. E dentro da mesma promoveremos o terceiro memorial Esteban Pérez Iglesias, como antes nos comentaba Fran, pos vehículos de tracción traseira. Continuaremos co segundo memorial Bárbara Gómez Ouel para os 3 copilotos mellor clasificados. Este ano, como novidade, teremos o primeiro trofeo Vehículos N5. Quería agradecer tamén a todos os organizadores, voluntarios e patrocinadores que fan posible a realización desta proba, xa que sin eles todo isto non sería posible. Destacando a nivel privado, temos a Bodegas e Viñedos Terras del Antaño, Bodegas Santiago Roma, Alumisel, Bodegas Viña da Codeseira e Albariño Bouza do Rei. A nivel institucional, tamén quería agradecer á Diputación de Pontevedra, á Xunta de Galicia e aos concellos. O deporte, en todas as súas formas, ensínanos valiosas leccións de vida, como son disciplina, traballo en equipo e respeto polos rivais, e a importancia de seguir adiante pese aos diferentes obstáculos que nos ofrecen o Rally Mix. En conclusión, os vindeiros días Ribadumia convertirase no epicentro do motor en Galiza e dende o noso equipo dos Guaces Tino Racing convidamos vos a todos a disfrutar connosco desta proba. Moitas gracias. Moitas gracias, Pablo Iglesias, portavoz, escudería Desguaces Tino Racing. Moita emoción e moitas sorpresas. A capital do motor en Galicia. Vaise convertir Ribadumia este fin de semana coa cuarta edición do Rally Mix Concello de Ribadumia. Todo isto non sería posible. Un dos pilares fundamentales son as institucións públicas. A Xunta de Galicia, no apartado institucional, apoia activamente o automobilismo galego mediante subvencións, patrocinios, e a súa implicación busca promover o deporte e dinamizar o turismo. Todo isto convirte as administracións públicas, neste caso a Xunta de Galicia, nun pilar fundamental para o desenrolo e a posta en marcha deste deporte. É un placer para nos contar coa presencia de Blanca García Señoráns, directora territorial da Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes da Xunta de Galicia en Pontevedra. Benvida, un aplauso, por favor. Hola, moi bons días a todos. Para mí é un placer estar hoxe aquí nesta presentación do Rally Mix de Ribadumia. Eu quero destacar, como xa fixeron antes, a colaboración das distintas administracións, Concello, Deputación e Xunta de Galicia, porque así é como se consiguen organizar eventos como este.
eventos que dinamizan os concellos desde o plano turístico, pero tamén desde o plano social, nunha rama como é o deporte, que nos enseña como personas moitísimos valores. Destacar tamén que esta é unha disciplina que vai abríndose e incluyendo na súa actividade a mulleres. É un paso adiante importante porque, bueno, unha disciplina que estaba moi cerrada ao mundo masculino, agora non só ten mulleres na organización, sino tamén na participación. E, ademais, mulleres xóvenes que poden ter un longo recorrido. E nada máis, simplemente que teñades un bo fin de semana con este campeonato, que gane o mellor, e que, sobre todo, que disfrutedes do rally, vamos, da velocidade e da aventura. Moitísimas gracias. Moitas gracias, doña Blanca García. Señoráns, líbreme Dios, e me van a permitir esta pequena licencia de ser eu quen corrixe a ninguén, pero o automobilismo deportivo ten a grande virtude dentro de todos os deportes que tratan por igual os homes e as mulleres. Un home e unha muller poden coller o mesmo coche, partir na mesma clasificación e pelexar directamente, non como outros deportes que si están separados como fútbol, baloncesto e demais. Líbreme Dios, non é por correxir ni moito menos, pero é un dos grandes valores do automobilismo deportivo e temos que decilo. Máis talento motor, máis talento motor. Escoiten vostedes, máis talento motor, só non existe. Estamos falando da Diputación de Pontevedra con unha iniciativa pioneira para apoiar os xóvenes pilotos da provincia. Como decía, a Diputación de Pontevedra, que tamén colabora co automobilismo galego a través de axudas económicas, logísticas, a escuderías, eventos deportivos, o seu objetivo é fomentar evidentemente o deporte local, atraer turismo, como decía o presidente da Federación, á provincia, e tamén promove os valores como seguridade vial no deporte e o desenrolo económico nas zonas rurais a través do automobilismo. Pídolles un forte aplauso para don Marcos Guisasola, deputado de Medio Ambiente e Mar da Deputación de Pontevedra. Bos días. Bos días a todos e a todas. Antes de nada, pois, agradecer a invitación da presentación deste cuarto rally aquí en Ribadumia. Estou seguro que vai ser un gran éxito, polo menos tanto como o ano pasado, e seguramente que superaredes o ano anterior, non? Como non, xa o dicía o compañeiro, como non desde a Diputación de Pontevedra, un dos eixes máis principales do grupo de goberno é co deporte. O que pretendemos é facer a provincia do deporte, que Pontevedra, a provincia, sea a provincia do deporte. Con todo tipo de disciplinas, como ben sabido, pois o motor é outro tipo de disciplina, unha gran disciplina, non? Creo que, tamén o dixo o presentador, que levamos xa 2 anos con proxectos e apostando forte polo motor. Tamén o dixo o presidente da Federación, non? E desde a Diputación, pois, el programa Máis Talento Motor, que creo que ha sido un gran éxito, polo menos seguirá sendo moitos anos máis, non? Apostamos, polo tanto, para que a provincia e o motor den visibilidade, que, sobre todo na provincia de Pontevedra, que a veces é extraño, pero tamén onde sou tamén hai un rally importante, e hai moitísima afición máis do que moitos a veces pensamos, e, polo tanto, hai que, como non pode ser de outra maneira, apoiar este deporte. Para rematar, espero que sea, como dixen antes, un gran éxito, que teñades un gran fin de semana, aínda que todos os recordades, o falachedes antes, é importantísimo, evidentemente, que as administracións apoyemos o deporte en todos os ámbitos, e para iso estamos a Diputación, como falaron antes a Xunta e, por suposto, os concellos, neste caso de Ribadumia. Felicitar a organización, que eu sei que a escudería, isto é un traballo laborioso, non
non é de 2 días nem de unha semana, presidente, senón é de todo un ano seguramente, é todo un traballo de todo un ano. E, por último, é fundamental o patrocinio das empresas privadas. Sin elas, non só o deporte no motor, sino o deporte en xeral, tendría que ser moi complicado. As administraciones chegamos ao que chegamos, pero non chegamos a todo. Por lo tanto, un agradecemento importantísimo ás empresas e aos patrocinadores. Moitísimas gracias e que teñades moita sorte e intentarei vir a mirar algún tramo se me é posible. Moitísimas gracias. Moitas gracias, don Marcos Guisasola. Vamos a variar un poquinho a orden que tiña previsto, porque como xa fixemos a foto de rigor, quero recordarvos a todos vos que rematar este evento teremos un ágape con produtos da zona, bueno, a foto de familia xa fixemos, co cal nos queda o último turno de intervención. Eu voulles a falar algo que anotei aquí porque me chama a atención moito sempre que veño aquí. Ruta Pedra da Auga. Sónalle por aquí a xente. Monte do Castro, de gran relevancia arqueolóxica. A tradición vitivinícola sobra decilo nesta comarca, no Salnés e sobre todo en Ribadumia, que forma parte activa da denominación de orixen Rías Baixas, como non podía ser de outra maneira, principal patrocinador deste evento, Concello de Ribadumia. Falo agora dentro do corazón, teño notado, pero é o que sinto realmente. E desde o agradecemento polo trato a hospitalidade que sinto un forasteiro cando visita estes lares. E penso sempre que os veciños de Ribadumia son uns afortunados, porque non poden estar mellor dirixidos e mellor representados por este equipo de goberno e, sobre todo, polo seu director de orquesta. Pido un forte aplauso para don David Castro, alcalde de Ribadumia. Bueno, bos días a todos. Bos días, Tino, presidente da Escudería. Blanca, moitas gracias por estar unha vez máis co deporte aquí en Ribadumia, para nós é algo moi importante. Antonio Troitiño, moitas gracias por estar aquí nesta presentación. Para nós o deporte é algo moi importante e o mundo do motor tamén é algo moi importante. E ver a familia das administracións e as federacións, pois para nós é motivo de orgullo, porque iso de alguma maneira pois nos axuda precisamente a facer máis equipo. Máis equipo e máis familia, que é necesario. Marcos Guisasola, benvido a Ribadumia, diputado, bueno, da Diputación de Pontevedra e diputado de Medio Ambiente, pero sobre todo diputado pola comarca do Salnés, que está moi ben representado, tanto con Javier Touriz como contigo, pero moitas gracias por estar aquí. Despois, Pablo, pois como portavoz da familia, despois vamos a facer unha parte para vos, porque sodes unha familia que tendes un enorme mérito, representado por ti, pero tendes un enorme mérito. Fran, moitas gracias unha vez máis por esas verbas, por esas consideracións, pero podo te dicir que se non hai un equipo de concelleiros, e non hai un equipo de traballadores, e non hai un equipo do mundo do motor que aposte por isto, pois eu posiblemente fixera moi pouco. Pero para que eu poida de alguma maneira destacar todas esas persoas que nomeei e que merecen precisamente un aplauso fuerte, estas accións se poden levar a cabo. Hoxe estamos falando dun mundo do motor, pero Ribadumia, Marcos dicía que a provincia de Pontevedra aspira ou quere ser a nivel deportivo pois unha provincia destacada. Ribadumia, no mundo do deporte, no seu conxunto, eu non digo que aspiramos a ser, porque o somos. E iso é gracias ao traballo de un equipo e, sobre todo, dos representantes das distintas entidades deportivas que hai no Concello de Ribadumia e a todos os traballadores que fan posible que estas cousas sean posibles. Por tanto, para todos eles, moitas gracias. Pois, como dicía antes, agradecer aos medios de comunicación tamén que estén aquí, que nos axudan tamén de alguma maneira a facer, pois este evento pois que teña esa visión, esa visibilidade que é necesaria. Pero nada, Blanca, eu agradecido unha vez máis de que estés aquí pois neste concello. Sabes que nós deportivos
pois apostamos moito polo deporte, o sea que a xefa territorial do deporte na provincia pois que este con nos, pois de alguna maneira é moi de agradecer. Pero eu quero facer un punto e aparte. Tino, eu quero que me acompañes aquí, porque Tino é o presidente, aínda co portavoz é o seu fillo, Pablo. Tino é o presidente, quero que estés comigo, Tino, eu creo que formas parte... Para que todo isto funcione, para que esta cuarta proba, este rally mix daqui de Ribadumia, eu recordo os principios, cando fixemos o primeiro rally mix, e nos reunimos, e dixemos, pois vamos a tirar para adiante, pero as administracións temos que estar aí, e cada día somos máis administracións, porque empezamos sendo poucas administracións e agora se nos están sumando as administracións. Iso é moi positivo, iso gracias á Diputación e á Xunta de Galicia. Pero temos o terceiro trofeo, Memorial Esteban Pérez Iglesias, EPI, e sobre todo, que non nos podemos olvidar, o segundo Memorial Oubel, que eu pido un forte aplauso, porque isto nos nosos corazóns, nas persoas, sobre todo na comisión ou na entidade organizativa, pero tamén no Concello, ten moito sentimento. Moitas gracias, Oubel, por todo o que aportaches ao Concello de Ribadumia. Gracias. E vamos un pouco á realidade, non? É dicir, ti no apostaches moi forte, xa viñas, de fai moitos anos, porque nos coñecemos de fai moitos anos, xa viñas apostando polo deporte en xeral, porque aparte, Tino, que ten unha empresa de desguace, non solamente colabora no rally. Tino fai aportacións ás distintas entidades culturales, deportivas, sociales, como mínimo de Ribadumia. Fora de Ribadumia, posiblemente tamén, pero non o sei. Pero con Ribadumia non solamente está aportando no Rally Mix, senón en todas as entidades. E iso é algo de moi agradecer. E sobre todo, que as administracións somos moi importantes, ou, bueno, temos que estar aí, pero todas esas empresas privadas, e todas estas empresas privadas, estes nos axudan precisamente a dar ese paso e esa aportación económica necesaria para poder levar a estes eventos. E para as empresas que colaboran, eu creo que tamén merecen un forte aplauso. E, bueno, Tino, como dicía antes, para centrar un pouco pois esta oportunidade, por decir unhas verbas, fai uns anos, moitos anos xa, con 13, 14, 15, 16, 17 anos, antes ao mellor xa se podía con 16, 17 anos, en fin, facer as nosas aventuras no mundo do motor. Cada vez as cousas son máis dilixentes e, polo tanto, bueno, pois evidentemente, pero si é certo que todo eso te fixo un enamorado do mundo do motor e todo eso, pois de alguma maneira fixo que estuveses recorrendo distintos rallies e, como decía o presidente Troitiño, naquel rally, posiblemente nas terras do Deza xa participaches, xa non pasaron anos, non sei se me entendes o que quero dicir, pero con esa pasión que tiñas polo mundo do motor, apostaches porque Ribadumia tuvese unha proba do Rally Mix en Ribadumia. E iso para o Concello de Ribadumia, para as administracións, é algo que nunca olvidaremos como mínimo mentras eu sexa alcalde. E como mínimo mentras este equipo de goberno este con nós. Despois, xa non sei, ou polo menos non podemos dicir, pero é unha oportunidade para Ribadumia apostar polo deporte, apostar polo mundo do motor e apostar, sobre todo, por ese movimento económico que é moi importante, turismo deportivo, que para nós sempre o levamos na pel. E no teu caso, que apostaches por este deporte, que non é fácil, cada día as cousas son máis fáciles, hai un equipo que estuvo traballando a diario contigo. Vanessa Maquieira, que eu creo que estaba por aí, eu non sei onde está Vanessa Maquieira, pero Vanessa Maquieira tamén ten que estar aquí, porque Vanessa Maquieira xunto con Tino son as almas precisamente deste deporte. E son as... Acércate, Vane, que é moi importante, porque é moi importante. E cando digo moi importante porque son consciente do traballo que hai detrás. E é moi importante que estén os fillos de Tino Iglesias aquí. A filla de Tino Iglesias, Iria, onde estás, Iria? Tinín, pasa, acércate, que eu creo que a familia Iglesias ten que estar aquí, por suposto. E Iria, que vai a debutar este ano, desexámosche con todo o corazón, Iria, que teñas moitos éxitos, non solamente nesta proba. Pablo, acércate, por favor, pero Tino, coa súa familia, son
esas personas que nos, que sentimos que nos axudades moito. Pablo, Tinín, Iria, que vas a correr este ano aquí en Ribadumia, pois desexamos moita sorte, que somos conscientes de que a vas a ter, pero porque a mereces. E como a mereces e sabemos da túa capacidade, pois a ver se detrás destas carreiras veñen os grandes logos. Por lo tanto, moitas gracias. Eu quero me despedir, sobre todo, de que hoxe estamos aquí, estas persoas, pero hai moitas persoas aí detrás que están facendo un traballo enorme, que son voluntarios, que a veces nos olvidamos, e os voluntarios fan que precisamente poidan ser viables e que poidan estas probas deportivas que poidan ter éxito. Detrás do día de hoxe desta presentación hai moito traballo, e hai moito traballo de voluntarios, hai moito traballo de persoas de confianza do seu presidente, do seu equipo, para que as cousas salgan. E somos conscientes de que estamos traballando para que sexa un éxito, tanto das administracións como tamén do que pode ser a escudería de Esguaces Tino Racing. Por lo tanto, eu creo que aquí poden estar máis persoas. Santi Roma, que eres un patrocinador, acércate aquí, que tens que estar aquí tamén, que eres unha persoa de Ribadumia. Sole, onde está Sole? Sole... Ai, Sole, estás aí agachadiña, Sole, por favor. Toda a familia, por favor. Fran tamén, que eres unha persoa, entendes o que quero decir? Eres unha persoa que empezaches aquí en Ribadumia para facer esta prova, empezaches con nós, eres unha persoa que eu personalmente che teño moito aprecio, acércate, por favor, porque gracias a todo un equipo fomos capaces de facer o primeiro e agora mismo o cuarto, e vamos a intentar que non pare. E todas esas persoas, acércate tamén por aquí, que todas estas persoas que estades aí, que estades colaborando, que gracias a vos o traballo, isto é unha realidade. Por lo tanto, eu non me quero estender moito máis. Agradecervos a todos, que todos vos acerquedes aquí, acercadevos todos, que facemos unha foto todos, porque eu creo que formamos todos parte deste Rally Mix. Suso, por favor, Suso, todos acercarse aquí. E, por suposto, tamén o presidente da Federación Galega acercarse aquí, Blanca tamén, por favor, gracias, Marcos, e os concelleiros, onde estades os concelleiros? Os concelleiros. Gracias a todos eles, esta proba, gracias a todos eles, esta proba está chamada a ser, porque hai 102 inscritos, non hai que olvidarse que hai 102 inscritos nesta proba, e ese é un éxito precisamente. Por lo tanto, agradecervos, Mar, agradecervos a todos de corazón todo ese traballo, todo ese esforzo que estades facendo. E agora que estamos aquí todos, perdón, que eu non terminei a miña exposición, já me 2 minutos e agora falamos. Pero aquí nesta foto, se me permite, Tino, as compañeiras do Concello, que tamén fan un traballo enorme, tamén se poden sumar. E hai compañeiros do Concello que están facendo un traballo enorme, que son voluntarios que tamén podrían estar aquí, como moitos compañeiros do todo equipo que podrían estar aquí. Pero Vane Míguez, Lorena, por favor, Diana, podes acercar tamén, porque gracias a todos vos isto é viable e isto é posible. Somos un concello de 5.000 habitantes, pero que apostamos fuerte polo deporte. E esa aposta fuerte polo deporte é gracias ao equipo que temos, senón as cousas por si soas non saen. E agora, con todos aquí, Tino vainos a dicir 2 palabriñas, só 2 palabras, pero unha vez máis, Tino, moitas gracias a ti, a túa familia, a todo o teu equipo por facer posible este 4º Rally Mix de Ribadumia. Moitas gracias. Bueno, eu non son moito de falar, non? Entonces, o único que podo decir é darlle as gracias a todos que estades aquí, aos que non están e aos que van a estar posiblemente neste fin de semana e todo o ano. Darlle as gracias sobre todo a xente que está traballando no tramo, que incluso están traballando agora, que non poden estar aquí. Gracias a eles, por eso nós estamos aquí e podemos estar falando agora desta carreira tan importante. Pois nada, moitas gracias. Bueno, pues con esta foto de familia, vamos a separar un pouquiño, con esta foto de familia vou a rematar, non se mova nadie, por favor, que así estamos todos xuntiños e vamos a disfrutar do ágape. Voulles a
recordar brevemente o que decían. Esta fin de semana, sábado e domingo, 3 pasados o sábado, 2 o domingo, 102 inscritos, 50 vehículos, 50 monoplazas, 50 car cross, que isto hai que decilo ben alto e ben claro, aparte de todas as novedades que contamos. Ademais, nos inclúyeme dentro desa familia que decía o alcalde, que sempre nos gusta innovar e traballar. Vamos a ter, como estes últimos anos, a pantalla xigante todo o fin de semana na zona das asistencias. Teremos aquí a entrega de premios ao rematar e teremos retransmisións en directo dos 5 treitos cronometrados, a saída, os treitos cronometrados, as entrevistas e demais, gracias ao traballo de Barracuda Racing 360, que nesta fin de semana vai a levarlles a todos os que estén, porque hai moita xente que está no tramo, está mirando por onde pasa o coche para despois ver por diante como os que non poidan vir, pois exportar o traballo e o esforzo da escudería de Uva Cestino Racing, agradecer o apoio institucional, o apoio privado, como ben decía, da parte privada, que tamén é un pilar fundamental. E nada máis, gracias a todos, que viva Ribadumia, que viva o 4º Rally Mix Concello de Ribadumia, e a disfrutar esta fin de semana. Un saludo, gracias a todos.